Os rapaces do Centro Educativo Vila do Arenteiro realizaron unha exposición sobre os galaicos, a orixe, elaborada por eles mesmos e cun fin didáctico, grazas á materia de Ciencias Sociais, durante os 2 últimos cursos. Esta mañá os máis pequenos recibiron o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, para inaugurar a súa creación. Foron eles os propios cativos os que explicaron todas as curiosidades desta época, todas elas recollidas nunha exposición. Pois hoxe inauguramos o proxecto que fixemos estes 2 últimos anos na materia de Ciencias Sociais, na parte da Historia, que se chama Galaicus a orixe, que xurde un pouco pois da idea que viñamos barallando eu e o meu compañeiro Juanjo Álvarez, para traballar pois o mundo galaico e a chegada dos romanos pois ao noso territorio, porque viñeron, que aportacións fixeron, se realmente os galaicos pois eran a xente que conquistaron facilmente ou tardaron moito tempo en conquistar, con Paco Boluda, que descubriu despois, grazas a Juanjo, pois descubrimos que o mundo dos galaicos e dos castros non era simplemente as pedras que víamos nos xacementos arqueolóxicos, que era moito máis que iso, que grazas a el o descubrimos, que era un mundo en cor, un mundo dunha cultura pois bastante avanzada, cunha estrutura pois política e social pois moi ben organizada, que pouco lle tiñamos que envidiar aos romanos, vamos, non é que eles nos viñeran aquí a traer o adianto do mundo, non, Paco? Importantísimo que, sobre todo, rapaces pequenos teñan outra noción do noso pasado, da que teñen hasta ahora, da que hasta ahora había, que víamos, por exemplo, os galaicos como unha xente casi neandertais, vestidos con pieles, que dicir, xente primitiva, cando era todo o contrario. Vémolo nos propios restos que aparecen nos castros, as ollas que aparecen, as alfaias, as arracadas, os torques de ouro, con un traballo de filigrana tremendo, eso non nos pon unha persona que leva unhas pieles encima. E despois, a estrutura toda social que había, quer dicir, os romanos cando chegaron tamén aportaron cousas, pero quer dicir, non foi unha cousa que, bueno, chegaron os romanos, vimos a luz, non, de feito, tamén houve moito perjuízo, os romanos o que lle interesaba aquí era o ouro que había, quer dicir, económicamente explotar isto. Entón, ahora, está cambiando un pouco a cousa, a xente está vendo outra faceta, non, dese prisma que é a cultura galaica, atractiva, que me gusta, e que, sobre todo, que empecen a valorar e que se sintan orgullosos do seu pasado. Exacto. Pois entón sentiránse orgullosos do presente. Entenderán tamén unha vez moitas cousas, entendemos moitas cousas, cando conocemos o pasado, conocemos moito máis, entendemos moito máis o que pasa no presente, porque a historia realmente é un círculo como un muelle. Paramos en distintos sitios, pero sempre paramos por os mesmos momentos. E repítese. Entón, pois, é importante conocer o pasado. Sobre todo, para min, este tipo de actividades, o máis importante que teñen é iso, que mergullar aos pequenos nun mundo pasado, non? E, sobre todo, O alcalde amosouse satisfeito de que os centros da vila fomenten o estudo de xeito didáctico e implicando os rapaces neste tipo de iniciativas para romper cos estereotipos. E eu creo que é un curso moi proveitoso. Como dixo Paco Boluda, pois, bueno, temos unha serie de estereotipos, unha serie de imaxes que temos aí na retina e no cerebro sobre determinadas culturas que, bueno, vemos que non son así, cada vez a investigación progresa máis, a propia cidade de San Cibrán de Las, que Paco fixo unha recreación moi potente, pois xa se ve color, xa se ve urbanismo, xa se ve, bueno, pois unha cultura diferente á romana. A romana fundamentalmente o que nos uniu e nos empapou foi o direito romano, que ainda está vixente na actualidade, frente ao xermánico, pero xa había unha cultura. E eu creo que, bueno, é importantísimo que os rapaces vayan rompendo os estereotipos que veñen de sempre, que nós crecimos nese celtismo barato, a festa de Ardes Lucus, bueno, dicía ben Paco, o Barde Romano e o Barde Andraxoso. Non hai un término medio. E, bueno, aquí pois hai cousas que van a ver os rapaces, como por ser o liño, que foi unha
planta fundamental no que foi a industria textil do 19, do 18, e que, bueno, pois van poder ver, van ver as fibras de liño e van ver un colorido que a min tamén me sorprendeu.